Eu son Marita, profesora de Lingua Galega de Ester, e quero, teño a oportunidade hoxe de poder compartir con ela todas esas lembranzas deses anos tan bonitos que vivimos xuntas. Ester, tal como a vemos agora, todos eses dons e esas características e o seu ser maravilloso que nos mostra, eu tive a sorte de vivilo cando ela era adolescente, era máis pequena, pero todo estaba aí, non? O sea, fun partícipe do seu despertar en moitos aspectos e todos eles impresionantes. Por comezar por algún deles, o amor pola lingua e pola cultura. Ademais da clase, tiñamos un club de lectura ao que Ester acodía sempre. Se foi un lugar que nos permitiu acadar aínda un maior coñecemento, maior profundidade e goce da lingua. Entón, ese sentimento de valor esencial que ten para nós, que forma parte de nós mesmos, está nela. Está a día de hoxe. Ese amor que sente e que transmite. Comigo sempre se mostrou, o mellor menos verbalmente, pero si por escrito. Ainda estes días estiven rebulindo ali nas miñas carpetas, na miña habitación, e atopei textos preciosos que ela escribiu, unha poesía, unha reflexión sobre unha visita que tivemos de Estevo Creos, maravillosa. Que fai todo iso? Que ese amor polos libros, esa naturalidade, esa profundidade, acompaña, non? Foise mostrando a través dos textos escritos e pouco a pouco foi abríndose cada vez máis ata chegar como a vemos agora. Xa de pequena tiña unha capacidade para colocarse no lugar que ela decidía e tomar decisións. Cando mellor os alumnos non podían entender a beleza ou o importante que podía ser quedar pola tarde no club de lectura, ela si intuía. Podía non sabelo exactamente por qué, pero intuía e aí estaba, non? E logo outra parte importante que vivín con ela e que tamén está no presente é a súa capacidade de traballo, o seu interese por aprender. É todo feito con amor, con cariño, en todas as cousas, poñendo dela todo o que ten. E iso tamén está presente na actualidade. De aí que, con todo isto que eu vivín xa dende pequena e que agora se mostra dunha forma moi evidente, fai que a vexamos hoxe como esa gran comunicadora que é, capaz de chegar ao corazón das persoas, capaz de chegar ao corazón dos nenos. Só quería dicirlle o orgullosa que me sinto dela, o exemplo e o que aprendo dela cada día, a vencer os meus medos, a progresar, a innovar e a contribuir, aínda que agora xa estou xubilada e non estou na faceta educativa, pero si a nivel persoal, a seguir contribuindo, como di ela, para que o galego estea de moda. Entón, non sei, despois destas palabras, só voulle ceder a palabra a Ester para que ela nos conte e poidamos gozar dela, non? Que estamos aquí ilusionadas, Elisa e máis eu. Entón, xa para entrar en materia, Ester, poderías contarnos un pouco como foi o proxecto, como naceu e como se vai desenvolvendo o proceso do Dígocho eu?
Pois, nós sempre contamos, os do propio equipo, que parece, unha vez que chegamos a este punto que digo eu, de que, bueno, que alcanzamos tal éxito e chegar a tanta xente, todo eso, que pode parecer que era un proxecto que naceu para isto, para chegar a ese éxito, que había aí grandes medios, que había que a mí me fixeron un casting e que foi todo unha produción suprema. Pero non, naceu con algo moi pequeniño. Eu empecé a traballar nas redes da TVG en setembro de 2019, facíamos así xa algún vídeo e tal, cara a finais dese ano, foi cando o meu coordenador, Carlos Amado, dixo: hai que facer así vídeos nas redes sobre o galego, porque nós mesmos na redacción, que eu estaba na redacción de informativos, pois, a ver, a traballar na televisión de Galicia, na televisión pública, pois hai que cometer os mínimos erros posibles. Entón, como que sempre, ainda que hai lingüistas que fan moita falta para axudarnos aos xornalistas, era como que moitas veces metíamos moitísimo a zoca, entón pois era xa non só para axudar a xente, sino para que nós mesmos pois resolveramos moitas dúbidas. E foi así, unha boa idea que, bueno, que sempre lle recoñezo aí todo o mérito a Carlos Amado, pero que non tiña ninguna pretensión de éxito, nin de nada máis alá de que todos aprendésemos lingua. O que non contábamos é que explotara así como explotou. Que tivera esa difusión e esa importancia, non? Que neste momento é imparable. Ti facías teatro, participabas nos musicais do instituto, en certa forma estabas acostumado ao público. Alguna vez pensaches que ibas chegar ata aquí? No, creo que nadie do equipo de Gucho pode imaginar que isto va a pasar, pero eu menos. Aparte que vindo de xornalismo, que é unha carreira que, bueno, sí, pode estar vinculada ao trato co público, a falar diante de xente e tal, pero, claro, eu creo que todos os que salimos de xornalismo saímos ca idea de seriedade, rigor informativos, que está genial, hai falta, non? Entón, cando entrei no TVG, dixo, bueno, pois como moito, pois serei reporteira, oxalá, dicindo, bueno, pois xa, se dou unha noticia, xa sería moito. E non, para nada pensaba que iba a pasar isto, nin cando empezou o proxecto, porque os primeiros, digo eu, bueno, que hasta me dá vergonza velos porque estaba super seria, super tímida, incluso porque estaba empezando, e notase un montón de evolución de mes a mes, no primeiro ano, no segundo, no terceiro, e hasta que dure creo que se vai notar o cambio en min, porque cada vez vai se nos máis á cabeza, facemos cousas máis loucas, porque o que queremos é chegar aos pequenos. Eso é a base. Sí, en certo modo teatro, estou ahora reflexiono, porque ahora que gravamos o Digo Chiño, digo, é que eu xa non estou presentando, cando gravo o Digo Chiño, eu estou facendo un papel, estou falando, creome que, o sea, eu falo con falo moi ben, ademais, falo moi ben. Entón digo, mima, é que isto xa non estou presentando, estou actuando, entón aí nos acordame moito do teatro do instituto, claro, sí. E crees que este tipo de actividades extraescolares, aínda que non foses consciente no seu momento, te axudaron a formarte como comunicadora que és agora mesmo? Moitísimo, moitísimo. Eu creo que calquera cousa que fixera previa á carreira que me axudou moitísimo e, pois, efectivamente, no momento igual non lle das a importancia que ten, pero creo que é moi importante, aparte, eso é unha opinión que temos moitos dos que fixemos xornalismo, que cuantas máis cousas podes facer aparte do que estás estudando, moito mellor. Porque, ao final, pois, en cuanto ao xornalismo, pois, saímos 100 de cada promoción, cas mesmas clases, cas mesmas asignaturas, pero cuanto máis poidas enchouparte fora de cousas, pois moito mellor. Entón, neste caso, as actividades extraescolares do instituto é que son super importantes, porque igual eu podería ter feito o mesmo recorrido de estudar xornalismo e tal, pero chegado o momento que me dixera a Carlos Amado, ponte aí que vamos facer isto, e agora ponte a berrar, eu, pois non quero, sabes, porque podía ser que eu non me soltara, sabes? Podía ser, podía ser que o Digo Show fora pois algo máis serio, máis informativo, e que tivera, non digo nin mellor nin peor, pero outro recorrido, non que non isto, tan artístico. Hai moi pouquinhos días que recibiches o segundo premio Mestre Mateo,
Non, gustaríanos que comentases no momento en que escoitaches que por segunda vez pois tiñas ese premio de mellor comunicadora, en que persoas pensaches? Bueno, vou vos contar como me sentí, porque é o que, o sea, cada vez que me preguntan sobre o premio, conto o mesmo. Porque o ano pasado, bueno, xa o dixen no escenario, o ano pasado non o xestionei moi ben, porque eu subín, estaba noutro planeta, tardei en baixar á terra, e de feito, ese día que me salía a chorar, que lle contaba a xente, tardei 2 días en chorar. O lunes siguiente, indo para o traballo no coche, empecé. Ai! O sea, imaginad como estaba eu, para non poder xestionar emocionalmente todo. Este ano, pois, moito mellor, o sea que evidentemente estou moi contenta polo premio, pero moi contenta tamén por como eu o xestionei, porque subín super nerviosa porque non contaba, de feito pensaba que iba a salir Touriñán, o sea, teño que dicirlo, eu dixo, bueno, Touriñán xa está, e cando escoito estar, aparte foi todo tan rápido que nese momento tens que subir e dices, merda, ahora hai que falar, entonces, claro, os nervios do momento non nos quita naide, pero sí que é verdad que é moi guai porque salín dali e ao salir dali vin unhas compañeras que traballan comigo nas redes da TVG e foi velas e empecé a chorar moitísimo. Entón xa foi outra maneira de leválo. E con este xa van dous, con tan só 25 anos. Consideras-te afortunada? Moitísimo, moitísimo. A ver, que aparte, dicía cando recoñín o premio, que eu non perdo a noción do que pasa, é dicir, eu sei, bueno, a día de hoxe todo é moi complicado no mundo laboral, pero máis no audiovisual, o sea, eu son consciente, non porque a mí me este pasando isto, digo, pois vou sobrada, non, porque nada está asegurado, no audiovisual é todo moi inestable, e eu, ainda que agora estou moi ben, máis que por o éxito profesional, por estar facendo algo que me gusta. Entón, sinto-me moi afortunada por eso, pero tamén por ter unha estabilidade dentro do que é este mundo, non? Entón, pois, xa só por eso é que é un privilexio. É logo que che guste o que faz, é que... Claro, iso xa é maravilloso. É que é moitísimo. Entón, pois... Non quita que, bueno, que sempre haxa pensamentos intrusivos de, bueno, isto vais a acabar, pero... ao final, como non nos podemos controlar... Pero tamén tens que disfrutar mentres dura... Claro, sí, eu estou nesa... Pensar que iso vai seguir. Claro, bueno, vai seguir de facer as cousas con moito amor, con moito corazón, como sempre. Sí, home, sí, a ver, vai seguir, o proxecto acabará, eso temolo clarísimo todos. Oxalá que dure o máximo posible, pero todo acaba, pero virán outras cousas, esperemos, entón, pois... Non pasa nada. E ti crees que podería haber un terceiro premio co mesmo proxecto ou tedes algo novo aí entre as mans? No, a ver, novo, a novidade que temos agora é que estreamos o Bigochiño, que está máis máis pensado para os menos pequenos, pero bueno, que vexo que tamén entre os maiores tamén ten a súa gracia, o sea que está caendo ben o Bigochiño. Entón, pois, home, a ver, eu creo que máis premios do Digochuego xa nos poden dar. Si nos sigue dando premios será porque empezamos a bailar un jota así, que sea, non sei, pero por facer o mesmo é que é imposible que nos sigan premiando por facer o mesmo. Si nos premian é porque inventamos algo novo, porque nos reinventamos. En este caso, eu... O sea que, bueno, non hai madeira. Bueno, que non quero gafalo, pero eu vexolle moito recorrido a Digochiño. Porque levamos por primeira vez a un cole esta semana e flipei. Entonces, porque eu creo que os nenos necesitan moito unha referencia tamén. Igual que eu son pos adolescentes e pos máis maiores, os máis pequeniños de todo... E o personaxe ese, eu digo chiño do raposiño, sí. Aparte se me entrañable. Bueno, pois eu iache preguntar eso, despois de que este último ano que visitastes moitísimos centros, pois que nos contases como é ese contacto cos nenos, que transmiten, como vos sentides, como vedes vos? Pois case sempre, a ver, hai centros e centros, bueno, sempre nos reciben con moitísimo cariño, pero sempre pasa o mesmo. Chegamos co coche, empezan todos a mirar pola ventana, vemos que hai descontrol, entrar no centro todos así. Digo, pero vamos a ver,
Os adolescentes quedan cortadísimos sempre ao principio. Despois, dunha toma de contacto, xa, pois, xenial, e ao final, bueno, que se ve que están super felices. E aparte, que sempre que vamos é para gravar un capítulo con eles, porque forman parte do concurso. Bueno, que lles fai un mogollón de ilusión o proceso de gravar, de estar con nós, despois de saber que, bueno, que eso vai salir na tele, tal, o sea, sínteses importantes facendo algo sobre lingua, entonces, pues, é que... Que maravilloso, é que a verdade é incrível, estálo comentando e é certo. Pois tamén queríamos que nos comentases un pouco como ves a situación da lingua galega nas escolas, despois do contacto que tedes, non? E crees que hai nenos que poden verte como referente comezar a utilizar a lingua ou comezar a valorala e ir a sentindo? A ver, nós non nos gusta ser catastrofistas sobre o tema do galego, inda que todos somos a realidade que hai, pero, bueno, cando falamos cos rapaces tampouco non queremos decir que todo é unha merda, basicamente, porque que senón, se tú dices eso a un rapaz, pues dirá, bueno, pues eu sigo o meu rollo, non me vou unir a este barco que se está fundindo, sabes? Entonces, nese sentido, nós intentamos ser un pouco positivos, home, a situación é a que é, pois a miña xeración de nenos medrou co galego e agora os nenos de 3, 4, 5 anos non están medrando co galego, pero, bueno, ainda hai de todo. Nós o que vemos nos centros é que, bueno, sí que se pode notar que no rural se fala máis, pero ainda así están bastante alleos ao galego. O sea, chegamos a ver casos de que igual nin entenden algunhas cousas, non? E non percibimos tampouco mal rollo hacia o galego, porque lles mola que vayamos e que gravemos os capítulos, e despois hasta moitas veces vexo que se corrixen entre eles, estando diante, e eu, bueno, pues... Sí, total, así que, bueno, non sei, eu creo que, máis alado digo eu, que creo que algo estaremos facendo para que mellore a situación. Creo que estamos nun momento moi guai a nivel cultural, as Tanxugueiras foron un boom moi impresionante. Cos nenos pequenos tamén, marcaron moito, entón, bueno, creo que hai moitas cousas aí na cultura galega que están facendo que cambie a situación, sí. Están facendo... Están resucitando, están facendo de novo, sí, porque ao final creo que necesitamos son libros, pelis, series, cantantes, de todo en galego. Claro. E uns referentes que ti nomeaches as Tanxugueiras, unhas mulleres empoderadas, maravillosas, cuns valores claros, fortes e valentes. Iso é super emocionante. Moitísimas gracias. Bueno, gracias a vos. Bueno, Esther, pois nada, como sempre un placer terte aquí, de verdad. Para nós, como decía tanto Elisa como Marita, pois bueno, é un orgullo que vayas representando a nosa terra e a terra vedinesa por aí adiante, non? Eres, eu sempre digo aos rapaces cando se van do instituto que non olviden nunca as súas raíces, e ti estás medrando profesionalmente un montón, pero hai algo que permanece en ti e a gran vitalidade humana e a gran persona que eres. Entonces, para min eso é espectacular. Cando te vexo cos meus nenos ou con meus pais, digo, mira, xa te coñecen e tal, digo, pero é moi boa persona. Así que, nada, esta é a tua casa, xa sabes, as veces que fagan falta, cando precises dela, xa non fai falta nin que decir. Moitas gracias por vir aquí e contarnos nesta tarde pois todo o que aquí deixaches. Moitas gracias. Podemos aplaudir.